Pois moi bo día, estamos aquí nun dos vídeos 70 minutos hoxe con Paula Carballeira, que é ben coñecida dentro do ámbito da narración oral e ademais como actriz, directora e escritora de narrativa infantil e juvenil, pero non só, tamén de dramaturxia. Acaba de gañar un premio importante de dramaturxia, o Premio Nacional de Literatura Dramática por as alumnas, e tamén xa antes gañara 3 veces o Manuel María de Literatura Dramática Infantil por Boas Noites, O Refugallo e Somos os Monstros. Ademais escribiu poesía, escribiu teatro, escribiu ensaio, tiven o prazer de prolongar un libro seu de ensaio e continuaremos a contar, que fala da narración oral, publicado por A Través Editora, é unha artesá da palabra en toda a regra. Ademais de escribir, tamén conta, narra e pon en escena, e mesmo dirixe. Entón, non me vou estender moito máis, porque penso que é interesante que fale ela. Moi bo día, Paula, encantada de conversar contigo unha vez máis. E quería empezar preguntándoche un pouquiño como foron os teus comezos, os primeiros contactos, mesmo na infancia, non? Coa palabra contada, que penso que foi algo moi importante na tua vida. E aí, de feito, un capítulo dese, e continuaremos a contar, que me encanta, que o da profe que lía a Edgar Allan Poe en alto, non? Que vos cativaba toda a clase. Un pouco, como foi ese contacto coa narración oral? Pois, seguimos os comezos, eu penso sempre na familia, non? Na túa primeira contorna, que é a familiar. Digo nos meus espectáculos de narración oral, é certo, eu non teño consciencia de que se nos contase moitos contos na casa. Sí que teño consciencia dun, que é o da Flor de Violá, que sí que teño moita consciencia de que se contaba na casa, pero non unha abundancia de contos. Sí, ao mellor, pequenas cousiñas moi en relación cos medos, non? Co que sempre fan cando és pequena, non? E sí que teño moita consciencia de oralidade, de non tanto contar contos, pero sí contar a vida, contar cousas, non? E, sobre todo, as cousas que non se contaban, que é o que despois te dá a curiosidade, non? É unha contorna inmediata. E despois, como eu creo que somos produto dun tempo, dun espazo, eu nací no hospital en Ferrol, pero logo xa fun a Fene, que era onde vivía a miña familia, a Maniños, non? E ali, no Concello de Fene, pois había moita iniciativa cultural, tiven a sorte de ter unha grande mestra no que daquela era XB, tiven grandes mestras e mestres nesa época, non? Pero unha delas, Sabela, que era da Coruña, incentivábanos moito a falar en galego, incentivábase sempre, na contorna, en todas as actividades culturais facíanse en galego, e a escribir en galego, non? Entón, aí foi, digamos, o meu primeiro contacto coa escrita e coa lectura en galego. Coa oralidade, a parte de toda a contorna, non? Da miña familia, das miñas amizades e todo isto, o que ti comentas foi xa no que sería primeiro de BUP, daquela, da miña época. Tiñamos unha profesora que se chama Isabel, e que ela, daquela era moi complicado achegar a literatura a toda esa rapazada, porque era a época da masificación escolar, entón éramos unha chea de rapaces e rapazas de idades moi diferentes, de intereses moi diferentes. Había xente, pois, por exemplo, como a min, que nos gustaba ler, e había outra xente que non lle interesaba en absoluto nada que tivese que ver con iso, non? Entón ela, eu póñome na súa pel, non? Hoxe en día, diante de todo iso que facía, sen decirnos nada, non? Era chegar, creo que era pola tarde, pero xa non me lembro moi ben, baixaba as persianas, eso lembro perfectamente. Creando clima. Creando, sí, o ambiente. Ela tiña un físico espectacular, porque tiña uns rasgos moi marcados, tiña uns ollos moi grandes. Collía un libro de Edgar Allan Poe e comezaba a ler, así, sen previo aviso. E claro, que lía, claro, Poe, líache, pois, lembrome do Pozo e o Péndulo, tiñanos a todo o mundo Sobrecollido. Sí, pendentes dela, era moi bonito, porque ela, cando miraba, claro, había moitas malotas e malotes, non, na aula, todo o mundo, cando ela miraba, cambiábamos a mirar, como dicindo, non nos interesa nada, e cando ela volvía, todo o mundo volvía, non? E eu aí, creo que inconscientemente, vin o poder coas palabras, coa narración, aí creo que me decatei do impresionante que iso ter a toda esta xente de idades tan dispersas, o sea, tan diferentes, non? Tan dispersas en atención. Hai pendentes dunha historia.
E despois tiven a sorte de asistir, pero xa máis tarde, a conferencias, bueno, un pouquiño moi pendentes tamén da xente, de chegar á xente, onde estaba moi presente a oralidade de persoas como Xavier do Campo, no? Que a min fascinoume a primeira vez que o escoitei, porque aparte, claro, el tiña moita presencia de narración oral, non? Ou David Otero, ou xente que tiña a oralidade moi presente no que contaba e que ilustraba de alguna maneira os contidos con historias, non? E a min iso tamén me parecía, como espectadora, parecíame impresionante que alguén tivese ese dominio da palabra para abrirnos posibilidades o que estaba contando, pero abrirnos tamén á ficción, de algún xeito ilustrando o que estaba contando, non? Contidos, pois contidos pedagóxicos ou contidos que despois se ampliaban coa ficción, co conto, non? E como deches o salto de ser escoitadora, lectora, a escritora e narradora, e contadora? Xa na adolescencia non empezaches a escribir alguma cousa? Sí, escribir foi o primeiro que fixen. Xa no que sería a EXB, o que sería aquela sexto, sétimo e octavo, que agora serían pois sexto de primaria, primeiro, segundo de secundaria, non? Da ESO. Aí sí que xa empecé a escribir, porque tamén se fomentaba moito, non? A escrita. Entón, aí foi a miña primeira consciencia de bueno, ser escritora, a ver, porque ti empezabas a escribir, mandaban os textos a un concurso, ao concurso do Facho, daquela, non? E, pois, bueno, pois tiven uns cantos premios aí e dicías, mira, teño premios, pois vese que isto... Aí foi a miña primeira consciencia de escritora, non? E incluso de ser escritora publicada, que tamén chegou cando eu tiña 18 anos, non? O primeiro libro publicado por unha editorial, non? Entón aí xa te sentes escritora para... Entón, claro, e despois de aí eu incidí máis no ámbito da escrita, no ámbito da oralidade, aínda que eu xa facía teatro daquela, porque o ámbito da escrita e do teatro foron máis ou menos, non? Na época. Pero de narración oral empezou máis tarde. Empezou cando eu estaba en Santiago de Compostela e traballaba na que daquela era a Biblioteca Nova 33, unha biblioteca especializada en literatura infantil e xuvenil. Aí, bueno, eu facía animación á lectura, realmente estaba en contacto con nenas e con nenos que iban á biblioteca e eu propoñelles xogos ao redor da lectura, non? E claro, para min o grande xogo era contarlles algunhas historias que eu lera nos libros, non? Que daquela parecíame a maneira máis inmediata para eles de achegalos á lectura, non? Pois coñecedes a Gianni Rodari, coñecedes a autoras e autores galegos, a Gloria Sánchez. Eu contáballes, pois, fixo esta historia. E vin esa fascinación que teñen os nenos e as nenas sempre, e que eu creo que vai innato co ser humano de vouche contar un conto e fum. Sí. Inmediatamente xa parase o mundo e os nenos e as nenas teñen a mirada posta en ti como dispostas a entrar na ficción, non? Aí foi o meu primeiro contacto coa realidade. Despois chegaría a narración oral profesional, porque daquela estou falando de hai 30 anos, Kiko Cadaval empezaba coas sesións de narración oral para persoas adultas, non? E tiña moitísima demanda, digamos que foi o momento do boom, non? Da narración oral. E chamoume, díxome, eu sei que ti contas, ven comigo. E dixelle, xa, pero eu conto para este tipo de público. Dixo, bueno, da igual, ti conta o que contas para este público, pero comigo para persoas adultas. E aí empecéi coas cousas que eu contaba para o público infantil, non? Porque realmente aí eu xa tiña esa idea, non? Realmente non é tanto a historia, o contido profundo da historia, senón como contas a historia. Ter en conta a que público te dirixes, a experiencia de vida dese público, non? Sí, xusto, é que o primeiro recordo que teño de ti era en primeiro de BUP, que tamén fixen BUP, con 14 anos que viñeras contar un conto no instituto e contaras os 7 cabritos e o lobo. E recordo que, claro, conto infantil, malotes, non? De primeiro de BUP, e estábamos todos ali como sobrecollidos tamén, estábamos super pendentes do que pasaba cos cabritos e o lobo e a mamá cabra cosendo o bandullo e tal. E claro, daba igual que tivésemos 14 anos, que fósemos persoas adultas ou... Era un conto infantil, pero era esa maxia, non? Ese meternos na historia, ese contar o que nos atrapaba. Entón, iso, creo que foi un momento bonito, non? Así como, bueno,
claro, eu estaría na adolescencia, pero a ti caderaríache con estudar filoloxía primeiro, despois os primeiros contactos co teatro, mellor con Captatio, Benevolencia, e despois Berro Bambanxa, e coas contadas, non? É que eu creo que isto que acabas de comentar, non? O que estábamos falando, creo que ten moito que ver tamén co que despois eu escribo, non? Porque ao final ti és esa persoa sempre, fagas o que fagas, non? Con a min a oralidade, non? Ese contacto directo co público, deume a ocasión, porque eu creo que para ser unha boa narradora oral, un bo narrador oral, tens que ter moita escoita. Non só o público ten que ter escoita, senón ti tamén, non? Saber a quen chegas, como chegas, onde non chegas e por qué. Entón, ese contacto coa xente tan directo, creo que influe moito na miña maneira de escribir, non? E sobre todo de escribir teatro. Porque o teatro tamén, o obxectivo cando escribes unha obra de teatro é que se leve a escena, non? E hai moito tipo de xente que vai ir a unha función de teatro. Entón, ter conta que pode haber xente de diferentes idades con diferentes referentes, non? Creo que iso, a narración oral, fai que eu teña moito cuidado con iso, non? A hora da escrita. Cando eu vin a Santiago de Compostela, claro, a miña intención era facer filoloxía, que foi totalmente vocacional, porque decía, unha carreira onde se estude lingua e literatura, que máis se pode pedir no mundo, non? Logo te dapos coa realidade, pero sí que a min parecíame fascinante. E daquela, en Santiago de Compostela, era un momento tamén, eu tive moita sorte polos momentos culturais que me tocou vivir, non? Era unha cidade que fervía no mundo cultural, non? Eu creo que aprendín tanto nas aulas como fora das aulas, pola cantidad de cousas que había, de tertulias, de oferta cultural, teatral, literaria, non? Entón, claro, para min era a descoberta do mundo, chegar a unha cidade, claro, desde maniños, non? Chegas a Santiago de Compostela, co pequeniña que é, pero era unha cidade na que a cultura estaba moi presente. E daquela filoloxía estaba en Mazarelos, na praza de Mazarelos, que parece que non, pero influe moito. Estás no centro de Santiago, tes ao lado as cafeterías, onde poder falar coa xente. Daquela tamén, ainda agora, non? O teatro universitario tiña moi boa vida. Había un grupo de teatro universitario por cada rama de filoloxía que existía, que daquela eran moitas, non? Ensaiábamos na propia facultade, co cal todo estaba moi relacionado, e lembrome que os ensaios en Mazarelos non había un salón de actos en Mazarelos, non? Na facultade que agora creo que de filosofía, pero non sei. Pois ensaiábamos nos corredores, aí, entón, en cada corredor ti escoitabas o que ensaiaba cada outro grupo, non? O grupo do lado. Entón, había un convivio fermosísimo, non? E iso, para min, tamén me dá as claves da cultura viva. A cultura que non só está nos libros, non? Sino a cultura que se comenta, a cultura que se fai en escena, non? Que lle das vida. Entón, eu creo que ese momento cadrou con moitas cousas, no meu caso, non? Pois o que era a vida compostelá, os grupos de teatro, do que despois saíron persoas que hoxe en día nos dedicamos ao teatro, non? Fernando da Costa levaba o grupo de Teatro Eis, Josito Porto pois estaba connosco no grupo de teatro, en Captatio Benevolencia, entón moita xente que despois se dedicou ao teatro profesionalmente saiu dai, non? Daquela tamén é verdade que non había unha escola de teatro, unha escola de arte dramática, entón formábamos moito con xente que viña e coas salas alternativas que tamén propiciaban cursos, non? E despois eu tamén tiven a sorte de que se fixo un curso de especialización en arte dramática que trouxo profesores tamén de fora, non? Un curso dun ano, bueno, de 9 meses dun curso, no que estabas especializándote na interpretación. Entón, claro, cadraron moitas cousas que che deron ferramentas para despois, pois no meu caso, na escrita dramática, non? Levadas adiante. E como foi, precisamente nesa época, bueno, e ainda agora, non? Ao longo de toda a túa vida, esa confluencia entre o traballo mellor máis individual, máis íntimo de escrita, porque iso, empezaches o primeiro libro publicado, pois o que foi A Percura, non? No 90, con 18 anos terías. E esas primeiras publicacións de literatura infantil, narrativa e demais, cos procesos de creación colectiva, non? Que ao mellor deron lugar a obras dramáticas, pero, bueno, eras un pouco facías de todo, non? Aí podías escribir, dirixir, interpretar, ser a muller de teatro.
Aí sí que ten unha importancia fundamental Berro Bambán. Sí. Berro Bambán é unha compañía que xa existía, pero o meu actual socio, Chiqui Pereira, daquela tiña moito interese en introducir o teatro infantil, non? En Berro Bambán. Entón chamoume para escribir un texto que interpretaría el, que era Ludovico Petos daquela, non? Entón chamoume para escribir o texto e para dirixilo a el, non? Entón, claro, na miña inexperiencia daquela, a mí apetecíame moito, porque xa levaba, vamos, un terreo mallado na literatura infantil e juvenil, pero sí que me apetecía moito probar o do teatro, non? Entón, claro, caes en todos os erros da primeira vez que dirixes, pero é moi interesante porque vas aprendendo, claro. E no meu caso aprendes moito da experiencia. Claro. Entón, eu creo que, unha vez máis, teño sorte e ao mesmo tempo implicoume moito traballo o feito de que estaba casi todo por facer no teatro infantil, non? Nun teatro infantil, había xa compañías e xente que facía teatro infantil, evidentemente, non? Pero pensado nun teatro infantil profesionalizado, nun teatro infantil dirixido, especializado, digamos, no público infantil. Co que significa darlle unha gran variedade de ofertas, non quedar só nunhas poucas, darlle unha grande variedade de temas, de formas escénicas, non? Entón, eu creo que aí Berro Bambán foi fundamental, darme esa oportunidade e ter tamén a oportunidade de traballar con moita xente distinta, que é o que ti decías, non? Que é a grande diferencia coa escrita que non é teatral. Que ti na escrita teatral ti fas un texto, sexa do xénero que sexa, para despois ser lido. Pero na escrita teatral non. Na escrita teatral faz un texto que despois vai ser levado á escena, non? Desde diferentes ámbitos. Está a dirección de escena, está a interpretación de actores e actrices, está pois a música que se compón para espectáculo. Entón, todo iso tes que pensar nun equipo. E se ti formas parte dese equipo, como é o meu caso en Berro Bambán, non tes a oportunidade de elixir. De decir, pois a min gustaríame que a música deste espectáculo a compuxese tal persoa. Pois gustaríame que dirixise este espectáculo esta persoa, non? Que quen dixese as palabras, que a mí sempre me conmove escoitar as miñas palabras ditas por actores e actrices, fosen estos, non? Entón, eu creo que iso é a maravilla de poder dedicarse ao teatro e á escrita dramática. Claro. E Berro Bambán, o que dis, en moitos sentidos foi unha compañía pioneira de teatro infantil pola variedade de temas, por sair un pouco dos moldes de algo que era incipiente, non? Que era o teatro para público infantil. Fixestes Diariamente, que era un espectáculo de clown mudo, pero co que chegastes a Seúl e demais. E despois xa empezaron a vir premios, non? O Boas Noites, ese espectáculo baseado nunha nena que non quere dormir, porque hai cousas máis interesantes que facer, que gañou o primeiro Manuel María de Literatura Dramática Infantil. E logo viñeron máis, non? Veu o Refugallo, uns anos despois, e Somos os Monstros, que está agora en proceso de ser levado ás táboas, non? Quería percorrer un pouquinho contigo a historia deses tres premios, sen desmerecer outros textos dramáticos teus, boísimos, pero porque tamén contan tres momentos, non? Do teatro infantil en Galicia, da compañía, de ti como autora, dos procesos de creación. Claro, que pareceme interesante porque o teatro, a literatura dramática sempre é un xénero que custa, non? Que custa visibilizar. Así como nosotros en narrativa, polo xeral, e máis escribes en narrativa infantil ou juvenil, xa o propio ámbito do ensino ten un coidado especial, non? Coa narrativa, pero co teatro sempre está aí, non? Entón, claro, no percurso de Berro Bambán vese claramente, pois desde Diariamente, unha obra de clown mudo que foi, pois claro, eu creo que non sei se a única, supoño que non, pero sí das pezas de teatro galegas, non? Que se levaron a pois un festival de teatro internacional como é o de Asiteg a Corea, non? A Seúl. Bueno, pois ter esta proxección, e despois esa mesma peza foi a Canadá. Como era muda, permitía, non? Logo ves que as situacións, porque era muda, pero situacional, entón chamábase Diariamente, o Diariamente noso, non é o Diariamente de Corea ou de Canadá, non? Pero sí que aí foi a primeira proxección internacional de Berro Bambán. Despois, a grande proxección, digamos, galega de Berro Bambán chegou con Boas Noites, porque o premio Manuel María
tamén ten un componente que é unha axuda para as subvencións de produción, non? Que para unha compañía é moi importante ter axuda para levar ese texto a escena como ti queres. Porque a nos permitíunos ter 3 músicos en escena, éramos 5 actores en escena, ou seja, 8 persoas en escena. Iso para unha compañía privada é moito diñeiro, non? E poucas veces se pode facer. É unha obra infantil. Porque, insisto nisto, porque ás veces esa cantidad de actores en escena e esa inversión, ese investimento, pénsalo nunha obra para adultos, pero nunha obra infantil eu creo que chamou a atención daquela, non? E tivo moito percorrido esa obra e puxo en escena que é amosar, que facer ver, non? Pois que iso era posible. Claro. Que era posible, pois, facer unha obra así para un público amplo, porque era unha obra infantil, pero sobre todo familiar, ou seja, a maior parte de funcións que fixemos non foron en colexios, porque os colexios non teñen esa infraestructura para recibir 8 persoas nun escenario, non? Que iso era posible. Entón, iso para nós supuxo, non só para nós, eu creo que en xeral, para a xente, para o público, non? Viuse que iso era posible, e non sei, porque na época eu creo que a programación que levábamos adiante na Sala NASA de Asteroide B612 foi anterior, que xa aí propiciábamos un diálogo interdisciplinar, non? Pero que Boas noites supuxo iso. Despois chegaría o Refugallo, que xa foi nunha época distinta. De feito, no Refugallo hai 4 personaxes. Xa non levábamos, creo que non levábamos, así levábamos música en escena, pero unha persoa. Sí, estaba Nacho, entón sí que eran outros tempos, non? Entón sí que tamén había unha axuda á produción, entón conseguimos montar a obra como nós queríamos, pero xa tendo en conta. E houve outra idea distinta, porque tamén o tempo era distinto, as circunstancias temporais, quero dicir, e tamén o que se comentaba na obra, o contido da obra era diferente, non? Pero xa anunciaba que sería Somos os monstros, que aínda non se montou, non? Que o faremos máis adiante. Tamén a circunstancia da compañía era distinta daquela, cando se montou o Refugallo, xa os tempos, por iso che decía, os tempos eran distintos, entón xa a compañía, xa non éramos tantas persoas traballando na compañía, vai cambiando, como vai cambiando a sociedade, e para iso o teatro é especialmente sensible. Claro, sí, é un teatro reflicte moito o que pasa na vida, non? Claro. Comentaches algo moi interesante, tanto respecto de Boas noites, como supoño que tamén no Refugallo e demais, que non son obras tan dirixidas única e exclusivamente a teatro infantil, senón que as pode gozar toda a familia. E incluso que hai elementos que as persoas adultas lles podemos dar unha lectura e o público infantil, que é moi inteligente, pode darlle tamén, non? E no Refugallo hai temas sociais de moito calado. En Somos os monstros, non? Que podemos falar agora máis, contarnos máis de como queredes montar e o proxecto que hai. Tamén hai un tema social importante, non? De fondo. E que é interesante, pois iso, tratar o público infantil ou adulto como público inteligente e leválas á escena, non? Claro, eu sempre parto de que as obras escritas, non? Como son obras escritas, que están pensadas para ser lidas, non? Teñen moita vida, teñen tanta vida como as persoas que as leen, non? Entón, claro, sempre temos en conta, as persoas, creo eu, que escribimos literatura infantil, o momento vital desa persoa, non? A traxectoria vital que ten, non é o mesmo unha traxectoria vital de 4, 5 anos, que unha traxectoria vital de 11, 12, que 15, 16, ou seja, parece moi próximas no tempo, pero hai moitísimos cambios nesa época, non? Que despois, que as persoas adultas, non? E ni sequera é o mesmo unha traxectoria vital dunha persoa de 40, 50, 60, 70, 80 anos, non? Por eso os libros é moi bonito porque están aí, entón podes ilos lendo, que a nosa idea, supoño eu, é que sempre che digan algo. Esa é, polo menos, a miña aspiración, que sempre collas un libro, sexa un libro álbum, que poden ler un neno ou nena de 3, 4 anos acompañado, ou unha persoa de 10, 11, como pode ser un libro álbum como principio, non? Que vaya tendo lecturas ao longo da vida, non? Esa é a miña aspiración, que as palabras escritas queden aí. Logo, nas palabras en teatro, non? Aínda máis, porque é o que che comentaba antes, ti nunca sabes que público vai ir a unha función.
E eu creo que é un erro pensar que ao ser un espectáculo infantil van ir só. Non van ir só nenos ou nenas, non? Nenos e nenas van só se vas nun ámbito escolar, que xa as idades, pois, e entón, claro, é tamén a grande perversión das coleccións de literatura infantil, non? Que che poñen idades recomendadas, cando para min o libro queda aí. Non podes recomendar e dicir, bueno, pois ao mellor, se tes 10 anos e colles un libro nesta época, pois ao mellor un libro para 3, 4 anos non che vai dar unhas respostas que ti estás buscando, non? Non o sei, para min os libros quedan aí, pero o teatro é o que se mostra. E o teatro, cando vai un neno ou unha nena ao teatro, vai con alguén. Un neno ou unha nena non vai só ao teatro, non? Mesmo se eres adolescente, normalmente vas con alguén tamén ao teatro, non? Entón, claro, como non vas pensar nesas persoas que están no teatro, que é público do teatro? Tes que darlle cousas, darlle contidos tamén a esas persoas, non? Entón, obras como O Refugallo ou como Somos os monstros parten de cousas que para min o público infantil ten moi achegadas, que é o xogo. Desas épocas o xogo está moi presente, non? E o xogo ten que estar presente, para min en todo tipo de teatro, pero especialmente se sabes que vai haber nenos ou nenas. Logo, hai unha serie de contidos que os nenos ou as nenas entenden perfectamente. O que pasa é que o desenvolvemento do contido é o que xa deixas a disposición do público, non? Cando ti planteas como en Somos os monstros ou no Refugallo, desde o título, o refugallo, que é o refugallo? Ou que se considera refugallo? Onde te sitúas ti ante eso, non? Ou monstro, que se considera un monstro? Logo na obra está dito, para que os nenos ou as nenas tamén se acheguen ese contido, non? Nos Somos os monstros, dice na obra, relegástesnos onde vos non vivíades. Dicíamos, nós vivimos aquí, vos ides vivir ali. Os monstros, non? Claro. Estades alá fora. Que pode ser, no caso de Somos os monstros, o bosque, pero tamén pode ser un suburbio, non? Pode ser un lugar da cidade lonxe do centro. Por poñer un exemplo, non? Onde, digamos, vos vivides e non queredes que vivan os monstros, non? Ou o refugallo. O que non se considera, o que non ten peso específico na sociedade, non? Claro, hai unha reflexión adulta e logo hai unha reflexión, pero os nenos e as nenas tamén viven esa exclusión, tamén saben o que é a marginalidade. E non sei se queres adiantar un pouquiño do proxecto, non? Que aínda é proxecto, de levar Somos os monstros á escena, non? Claro, na compañía en Barro Bambán temos desde xa hai uns anos, non? Estamos apostando por un tipo de teatro que nos achegue moito á sociedade e tamén nesta idea que tiñamos desde sempre de poñer en escena, non? Pois cousas que habitualmente ao mellor non se poñen ou se poñen marxinalmente, non? Entón, en Somos os monstros queríamos traballar a diversidade funcional. O que lle chamamos monstro, non? O que é para nós un monstro, tamén na apariencia física. Entón, queríamos traballar cun director portugués, con Marco Paiva, que desde hai anos leva un traballo, a súa compañía está especializada, Terra Amarela, en traballar con persoas con diversidade funcional, non? E cunha amiga e colega que pretendemos que sexa ela quen dirixa, porque tamén apostamos polas mulleres na posta en escena, non? Que é Magda Lavarga, que traballa tamén desde hai tempo, traballou con Laia Ripoll no CDN, tamén nas obras específicas para diversidade funcional, non? Específicas, digo, tendo en conta a diversidade funcional. Hai actores e actrices con diversidade funcional, pero non todos os actores e as actrices teñen diversidade funcional e, evidentemente, o público tense en conta a diversidade funcional, pero non son específicas para persoas con diversidade funcional, non? Son obras integradoras, como teñen que ser. Tiñamos moito interese e, de feito, xa temos o proxecto, xa falamos coas persoas, quédanos poñernos coa produción, non? Que será, pois, esperamos para finais do ano 24, principios do ano 25. A este respecto, colaboración con outras compañías, con outros contextos, quería falar tamén de como levaches poemarios teus á escena, non? E do último proxecto está a Conta Atrás, que deu lugar a unha obra para público máis pequeno, a folla máis alta, que é a Avestruz en terra allea, que é para público adulto. Está o teu poemario Nunca mascotas, tamén. Está as outras historias que ten algo de narrativa, pero tamén son textos moi poéticos. E está Hai quen escolles camiños máis longos, que está agora
desenvolvido en escena cunha compañía con actores e actrices portugueses, non? E como está sendo esta experiencia, unha, de levar poesía ás táboas, e dúas, de traballar con outra lingua, outra cultura, outra compañía de outro país. Hai varias cousas aí, hai temas que aparte xa o temos comentado ti máis eu, e ti estiveches presente nun festival da poesía no que comentábamos estas cousas. Eu creo que, non só no meu caso, eu creo que os xéneros teñen un diálogo, non? E teñen unha confluencia que é moi interesante, porque abre, non pecha, abre, non dis isto é narrativa, fin, isto é poesía, fin, isto é teatro, xa, non? Hai un diálogo entre eles, e no meu caso, creo que sempre ten que haber poesía. Non só no meu caso, eu creo que se falas dun álbum ilustrado que escolles tanto as palabras para un tipo de público, non? Que queres que esas palabras evoquen, tes que eso é poesía. Mesmo na narrativa, non? Ou mesmo no meu caso, mesmo na poesía hai narrativa, e mesmo eu creo que moitas veces na miña narrativa, porque senón non abriría, que é o que a mí me gusta, non? E tamén no teatro. Que pasa? Que moitas veces eu creo que a poesía e o teatro están moi preto, porque para min a poesía tamén está pensada para resoar en voz alta, non? Aínda que non a leas en voz alta, que eu creo que é maravilloso ler poesía en voz alta, para escoitar a sonoridade das palabras, non? Pero aínda que non a lees en voz alta, mesmo se a lees para ti, no teu cerebro está resoando como se a dixeses, non? E o teatro, evidentemente, tense que dicir, non? As palabras que ti escribes nos diálogos teatrais. Entón, partindo de aí, desde a compañía, parecíanos moi interesante a capacidade de suxestión da poesía, non? Para levala á escena, porque iso abrangue tamén a música, que nos está moi presente nas propostas de Berro Bambán, a luz, abrangue esa abstracción de outras disciplinas, non? Que o teatro permite facelas concretas, non? Entón, claro, a experiencia de conta atrás, non? De poñer a folla máis alta, que era un espectáculo que falaba de infancia, polo tal, as persoas adultas tamén se vían reflectidas no que acontecía en escena, e, por suposto, os nenos e as nenas, porque os xogos eran xogos de infancia, non? Avestruz en terra allea, que era un pouco máis complicado, porque tamén é complicada a miña escrita poética para adultos, porque ten unha aparente sinxeleza, non? Que é totalmente consciente. Entón pode levar a pensar que é infantil, non? Nos conceptos, cando os conceptos son conceptos profundos, porque para min a tenrura é un concepto moi profundo, non? Entón, en escena, eses dous espectáculos, claro, a diferencia é que Avestruz en terra allea estaba destinado a un público adulto, e o público adulto, é que acabo de ler unhas reflexións de Stephen King, que mira que me dá rabia citar a esta persona, non? Pero ten unhas reflexións lúcidas, como todo o mundo, e ten reflexionado moito sobre os medos, non? E decía que parecía que as persoas adultas nos empeñábamos en esquecer o neno ou a nena que fomos, non? E iso pareceme moi lúcido, porque parece que todo o que ten que ver coa infancia o relegamos a, bueno, así hai que tenro, pero ser adulto é outra cousa, non? Ser unha persoa adulta. E despois, agora estamos con... Hai quen escolle os camiños máis longos, non? E hai quen escolle os camiños máis longos, pareceme un proxecto moi complexo e moi interesante, porque é un poemario que fala de contos tradicionais, que moitas veces asociamos á infancia, pero están xa desde o propio poemario, desde unha perspectiva que é unha reflexión adulta. E tamén aí chamase a atención sobre puntos de vista, non? Que é tamén o grande poder da poesía e do teatro, que é darlles voz non só a carapuchiña, non contas o conto desde unha terceira persoa omnisciente, senón que lles das voz aos personaxes e aos puntos de vista. O lobo, a nai, non por poñer un exemplo, pero tamén na Bela Durminte, a bruxa sobre todo, non? Darlle voz ás rapazas que non poden escoller o seu destino, non? Que ven dado por unha serie de circunstancias, darlle voz a mulleres maiores que están estigmatizadas, non? Por vivir soas, por exemplo, por estar por ter uns coñecementos que outra xente xa esqueceu, como é o caso das bruxas, non? Que dan medo polo seu aspecto, por exemplo.
polo descoñecemento, que ao final é o grande medo que temos. Entón, iso apetecíanos leválo á escena, nesta vez cunha compañía portuguesa, porque tamén dentro de querer abrir, tamén queremos abrir fronteiras que non son tais, non? Porque o diálogo entre Galicia e Portugal sigue sendo complicado, non sei por qué, polo esquecemento, non? Porque se esquece ese pasado común e os puntos de vista común que temos. E queríamos, e ao final, tratar temas universais, como son estes, e as idades das mulleres, non? Poñelas en escena, poñer en escena a rapaza, a nai, a bruxa, os estereotipos, o bosque, que é o grande protagonista da peza, non? O que acontece co bosque, con ese lugar, que o bosque non é só bosque de árbores, o bosque tamén é bosque de edificios, son os lugares onde, máis que no bosque de edificios, pois o mellor, volvemos unha vez máis a eses lugares que quedan fora do centro, que están máis escuros, que son os máis descoñecidos, onde poñemos, onde estigmatizamos, non? Onde poñemos os monstros. E normalmente son eses lugares de refuxio, de persoas que noutros lugares non teñen cabida, non? Entón, meterse ali. Quería falar tamén sobre o teatro, narrativa, pero empezamos polo teatro, que tes pensado máis para público adulto, e como foi acollido, non? Porque tamén dá un pouco a sensación a veces de como nos encasilla o sistema literario, Paula Carballeira, autora de literatura infantil e juvenil, non? Pero están aí Pressing Catch, Doppelganger, que ademais é un proxecto tremendo, porque tamén implicou o contacto con outra cultura, outra realidade, con Colombia, un proceso de recuperación de memoria histórica. Como foron estes espectáculos máis pensados para público adulto, non? Moi distintos entre sí, pero como foi ese proceso? É que, mira, é increíble, bueno, increíble non é, pero sí que chama moita atención, ou me chama a mí moita atención, porque eu sei que a xente me coñece polo que me coñece, non? E que poucas veces hai un diálogo entre as diferentes facetas da xente me coñece, non? Cando traballaba como actriz da televisión, moita xente sabía que facía iso, pero non sabía que facía nada máis. Que contaba contos pode ser, porque é unha faceta máis pública, pero que escribía non, non? E xente que sabe que eu escribo literatura infantil e juvenil non sabía que escribía teatro, por exemplo, non? E xente que me relaciona co teatro, relacioname co teatro infantil. Claro. E non, sabes, e sí que creo que ten que ver con esa tendencia que temos socialmente a meter as persoas non como en cuartiños, e non saber como nos xéneros, que eses cuartiños non son compartimentos estanco, non? Que hai un diálogo, que flúen. Entón, moita xente con isto do premio, de repente di, pero escribes teatro para persoas adultas. Entón, e aí hai unha sorpresa, non? Claro, dis, entendes o porqué, pero tamén dis, bueno, pois están aí as obras, non? E son obras que se levaron á escena. Empezamos con Pressing Catch, porque eu xa tiña ganas tamén de facer un texto para público adulto, tamén por xogar, non? Por decir, pois imos facer este texto, non? Que tamén tiña que ver moito pois, o Pressing Catch, co sensacionalismo, coa loita, non? Co wrestling e todo isto, pero había diferentes tipos de loita, de violencia, non? Era unha reflexión sobre a violencia, Pressing Catch, que me interesaba moito, porque creo que é un tema ainda hoxe en día a cantidad de violencia que hai, sobre todo despois do confinamento, non? Creo que nos volvimos xente máis violenta incluso que antes, de diferentes maneiras, non? Diferentes tipos de violencia. Porque ao final a mí gustaba tratar temas moi sociais, nos que o público adulto pode facer unha reflexión que o mellor o público infantil necesita unha mediación para facer esa reflexión, non? E despois, con Doppelganger, seguindo por este ámbito social, interesame falar do outro, de poñerse na pel do outro, non? Entón, pensaba nas guerras, e como eu tiven unha experiencia, varias experiencias de viaxes a Colombia como narrador oral, tiven moito contacto con xente colombiana, interesoume moito Colombia, porque pareceume fascinante a sociedade que eu coñecín en Colombia, non? Como aparte estive moitas veces en Medellín en concreto, que é unha cidade que fixe unha aposta pola cultura para quitar o estigma que tiña do narcotráfico e todo isto, non? E a aposta foi cultural. Entón hai xente moi nova, moi formada, non? Pareceume increíble. É o que siguen coa guerra, non? O que siguen o Comité da Verdade, por exemplo, con dar luz sobre aspectos da guerra, sobre a reconciliación, moitos aspectos que me parecían moi ligados á nosa historia, non? Entón, realmente é unha peza sobre o dobre,
o Doppelganger, non? Que parte dun mito literario, que é o dobre, e a partir de aí falar do outro. E entón queríamos traballar con dous xemelgos, para falar esa dualidade, colombianos, non? Entón o proceso de traballo foi, nos fomos alá durante un mes, ou 2 meses, creo que foron 2 meses, a crear a dramaturxia. Non había unha peza creada en texto e logo fomos alá a montala, non. O texto creouse a través de investigación da realidade colombiana, de diálogo con xente de alá, de entrevistas, de propostas dramáticas, de improvisacións. Foi un proceso moi bonito para min na escrita, porque estás a iso, que é moi complicado para unha persoa pois como a min, que nos dedicamos ás artes escénicas en xeral, pero que tes que ir a contar a tal sitio, pola noite faz unha tertulia literaria, e poñerte a escribir só, pareceume maravilloso estar centrada niso, non? Logo volvimos para Galicia, estreamos aquí meses despois, non? Co cal eles viñeron un mes antes para facer ensaios aquí, e a proposta era, as miñas partes, eu estaba como actriz, as miñas partes estaban en galego sempre, tamén en Colombia. E as súas partes era español de Colombia, que non é, o sea, un español bastante coloquial tamén, sempre. Aquí tamén, con subtítulos, non? Foi moi interesante, moi bonito, investigábamos novas formas tamén escénicas. Creo que foi unha obra, nos quedamos moi satisfeitos co resultado, non? Desde a compañía, tanto unha compañía como a outra. Foi unha coproducción, houve un apoio de coproducción do Centro Dramático Galego, de feito estreamos ali no Salón Teatro, xiramos moi pouquiño, porque claro, o problema das coproduccións con persoas que viven tan lonxe é que teñen un tempo limitado de estar aquí, pero foron experiencias moi bonitas, sobre todo despois os coloquios de despois, non? Da obra. E aí, pois, empezou este interese noso por falar coa xente, non? O que viría a recuperación da memoria, facer memoria, que é o proxecto co que andamos agora, non? Eso xurdiu despois do confinamento, por esa necesidade que tiñamos nós e que víamos no público de establecer un contacto directo co público e escoitar o público, por en valor a memoria do público e levála á escena. Claro, e a experiencia do público, non? Claro. É que aí quería enganchar un pouco do Doppelganger, co que despois vemos en as alumnas tamén, e con este proxecto, non? De facer memoria, dese traballo de investigación da historia, que o mellor non é a que está nos libros, ou senón da memoria vivencial, non? Experiencial da xente. Claro, é de que algo que vive a nosa historia, a historia da cultura galega, non? Que se non o contas non existe. E no noso caso foi así coa literatura, non? E no caso do teatro máis, non? Se non o mostras, parece que non lle das valor. Podes mostralo contando, non? Que é o que facemos en facer memoria, que é contades vos damos, sobre todo, da historia do lugar, non? Que era no que se centra a facer memoria. Que pasou aquí? De que vos lembrades? Que está a piques de esquecerse? Para nós, leválo á escena, non? E o levábamos á escena seleccionando, evidentemente, todas as lembranzas, contando a experiencia, pero as lembranzas concretas queríamos que as contasen as protagonistas, porque iso tamén é moi importante, darlle valor desde a escena, non? Darlle protagonismo. Nun teatro hai personaxes protagonistas e darlle o protagonismo a través dos actores e das actrices, non? Que iso tamén é moi relevante falar o protagonismo das mulleres, non? Que personaxes protagonistas hai na literatura dramática. En facer memoria, darlle aos propios protagonistas, ás propias protagonistas, non? Claro, nas alumnas é distinto, darlle protagonismo a, neste caso, a unha persoa como María Barbeito, non? Entón, xa pos en escena as alumnas de María Barbeito, dúas mulleres, Rosa e Elvira, darlle nome, darlle protagonismo a esas mulleres, non? Que lembran unhas circunstancias durante unha época histórica, que xa está posta en escena. Entón, iso fai que a xente lembre, que é moi importante, e ao mesmo tempo, se non lembras, se non sabes o que aconteceu no pasado, non podes relacionarlo co que acontece no presente, non? E saber de onde vimos, a identidade, que é fundamental. Sí, de feito, nas alumnas, que é Premio Nacional de Literatura Dramática, é unha obra maravillosa sobre a figura de María Barbeito, a través das súas alumnas. Tamén atopo eu esa dualidade, non? Ese igual pero contrario
que víamos en Doppelganger e que está moi presente en moitas obras túas, non? Rosa e Elvira tomaron cada unha un itinerario distinto, pois polas circunstancias, polo que fora, polo seu contexto, pero teñen esa base común, non? Foron alumnas de María Barbeito, desa figura. Reencontranse, son iguais, volven ser nenas, non hai moitos momentos de xogo, que tamén dicías que o xogo é algo super importante na túa obra, en que realmente como que se espellan, non? E xogan, e hai unísono, se cantan a vez, están a par. E logo cada unha tivo o seu camiño, non? E tamén me interesaba moito como a través deses dous personaxes iguais pero diferentes desenvolves a memoria, bueno, que memoria histórica tamén, non? A memoria das mestras, que é algo que temos super silenciado, invisibilizado. Claro, sí que é moi importante para min esta peza por diferentes cousas, pero unha delas é esa, non? Darlle protagonismo femenino. Eu creo que tamén parte todo isto que estás comentando do que se propón na obra, non? Do que se propón que é abrir a posibilidade de escolla, non? Ese fondo común que teñen as dúas e que tiveron esa mestra que lles ensinou que non todo é branco e negro, que de feito nada é branco e nada é negro, non? Hai unha chea de matices, que lles abriu o mundo, que foi, creo eu, o que fixeron esas mestras da Segunda República de Mestres, non? Abrir o mundo, dar posibilidades, non restrinxilo, senón abrilo. Entón, persoas como elas, as alumnas, que viron o mundo aberto, sufren máis cando o mundo se pecha, non? Pero son conscientes de que se pecha, porque o peor que pode pasar é ti non decatarte de que te están pechando o mundo. Pero a elas sí, abrironllo, de repente o sufrimento é que llo cortaron, non? Todas as ás, cortaronlle as asás, non? Entón non poden seguir por aí. Pero sí que creo que é moi importante, ou polo menos eu o considero, nas obras, sexa para o público que sexa, abrir o mundo, darlle posibilidades, non decirlle só, isto é así, ou isto é bo, isto é malo, non? Sexa para público infantil, sexa para público adulto, senón decir, isto. Hai unhas perspectivas, que son as dos personaxes, evidentemente, non? Ti quen escribe a obra, pero que ti teñas lugar á reflexión, a dicir, que me está contando? Isto foi verdade ou non foi verdade, non? Que é realidade e que é ficción, que ao final é o bonito do teatro, que dis, pero todo isto, que é realidade e que é ficción, non? E que de todo isto está acontecendo? O teatro sempre está acontecendo, porque é o presente, non? Aínda que fales do pasado. Entón, todo isto paréceme dunha profundidade que só che pode dar o teatro, non? E dunha inmediatez que me parece maravilloso poñelo en escena. Sí, é que é moi interesante esa forma de levar a memoria histórica, non? E a recuperación dunha figura en concreto de María Barbeito, que hai un traballo de investigación aí tamén para facer a obra a través de iso, da escenificación da experiencia, non? Claro, é que se a xente non o cree, non acontece esa catarse, non? Sí que é verdade que houve un traballo, non? Porque eu quería ser rigorosa cos feitos, non? E ao mesmo tempo, ti no teatro non só das información. Pero era interesante para min dar información, que a xente tivese esas nocións que se non se esquecen, se non as pos aí, dicir, non, isto aconteceu, isto foi así, estes nomes, o comité de depuración existiu, todo isto está sacado de documentos, non foi... E ao mesmo tempo que, bueno, fago unha breve alusión, nada máis, non? É o que fai, bueno, o que falábamos antes, non? Eu traballo moito sobre o medo, e o medo, se non o crees, non existe. E nunca se pode rir sobre o medo. O medo é moi serio. Podemos rirnos de nós, da nosa fragilidade, non? Ante o medo. Pero do medo non. Que tamén está moi presente nas alumnas, non? O tema do medo. Non faz isto por medo. Iso é terrible, non facer algo por medo. Tes que saber que che dá medo e ser consciente de non o fago por medo, sabes? Non teño ferramentas para afrontar este medo, que considero que é a nosa tarefa a través da literatura e da arte en xeral, dar ferramentas para afrontar os medos, para afrontalos ou para saber que facer, non? Ou que non facer. Si, disto tamén quería falar da cuestión do medo, non? Porque tamén está moi...